Boas, si estades comezando neste rollo de gravar, misturar, producir, si estades empezando a ser vos os MCs que ides a gravar a un sitio e non tedes moita idea destas cousas de son dunha maneira xa non moi profunda, sino dunha maneira media por experiencia, seguramente algunha vez vos saiu este rollo de masterización, masterizar, enviar algo a masterizar, non? Cousa que antes tiña moito máis sentido que agora, porque antes, pois, a masterización o normal é que xa fixera un técnico de son competente e tal, porque as ferramentas para masterizar ben un disco, pois non eran as que temos hoxe en día, que te permiten masterizar bastante cómodamente si tes un bo DAW e si sabes utilizar as cousas que necesitas. Masterizar basicamente é que en todos os aparellos nos que vayas a escoitar a música soa ben. Punto. Soa ben de volumen, soa ben a voz, soa ben a mezcla, soa amplio. Eh, Cales son os requisitos indispensables? Hai un que é indispensable. Para min só hai un que é indispensable, porque o resto son depende moito da canción e ou do disco, depende de outros factores, pero o único factor indispensable é ter unha boa mezcla. Por eso, eu vos recomendo que antes de facer ti a mezcla e mandar a masterizar, é mellor que ti mandes a mezclar algo e logo trates de masterizarlo ti, que hoxe en día non é tan complicado, ou que esa persoa te mezcle e te masterice, porque sin unha boa mezcla nunca vai a soar ben estando masterizado. Nunca. É imposible. Vale? O primeiro que te din cando ti empezas a facer cousas estas de mezcla, masterizar e tal é un bo máster non arregla unha mala mezcla. Nunca. Vai a soar fatal. Entón, técnicamente cal é o proceso? Non é gran cousa, o sea, realmente se ti tes unha boa mezcla e está todo como ten que estar, soa cada cousa no espazo sonoro que ten que estar, que isto é unha cousa que xa falarei outro día, espero que co DAO diante. Basicamente se trata de medir a obertura e a limitación de decibelios que ten. Si ves que está baixo, subes un pouco ata que chegue ao límite do cero, e se non, o deixas como está e te manexas un pouco na apertura. Está a compresión paralela, que basicamente poñer unha pista ao lado para comparar e que alcance ese tipo de niveles. Espero que este consello vos sirva un pouco para aprender o que é masterizar.